No, é simplemente un pouco o fío deste último comentario sobre temas que quedaron fora das jornadas, que efectivamente somos ben conscientes, somos ben conscientes de que quedaron fora temas, algúns deles nos doeron especialmente, porque sorprenderá que o diga eu, que son filólogo, pero, por exemplo, as matemáticas, que intentamos con María Álvarez Lires, con a súa axuda, intentamos traer presenza de matemáticas, pero, entre outras razóns, pola importancia que teñen na obra de 660 pliegos, que foi unha parte, creo que comentei onte de pasada para nós, na transcripción, realmente unha proba de... porque non entendíamos nada do que estábamos transcribindo, pero que tivemos a sorte de contar con un historiador da matemática que nos leu aquilo, que nos dixo que estaba perfectamente, que tiña sentido, cousa que se comprende cando se ten en conta que o copista, Pedro Salanova, era matemático, por tanto sabía o que estaba copiando. Non sei que... por que me teño que sair? Para agradecervos outra vez a todos que viñerades aquí. Non íamos así de calquera maneira. Agradecervos a todos que viñerades, os que estades aquí, os que nos están seguindo por internet e as persoas que trouxeron os seus papeles, os seus relatorios. Como vedes, que isto podría estenderse durante días, inda que tamén hai que dicir que non sobran os especialistas na obra de Sarmiento. Non hai moitas especialistas na obra de Sarmiento. Por tanto, ás veces fomos nós que incitamos a persoas que non son estritamente especialistas en Sarmiento a que se achegaran a ela, e agradecemos moito que se fixese ese esforzo. Eu realmente non volvo a agradecer máis nada ao Consello, ao Consello de Cultura Galega, ao Consello Superior de Investigaciones Científicas e as persoas que traballaron comigo nesta edición, e a Rosario, que nos animou moitísimo con todo este proceso, tanto do libro como do simposio. Así que moitas grazas, nada máis. É que só vou engadir un par de cousas máis o que acaba de decir. Tamén os simposios teñen a vantaxe de descubrir persoas que poden alargar un pouco tamén esa pequena relación de persoas que se dedican ao estudio de Sarmiento, como así foi. E aquí temos presente algún deles. Por tanto, como nós non imos deixar a Frei Martín nunca da man, dentro de nada, como quen di, será o día 9 de marzo, sempre nos poderemos atopar noutra millorada. En calquera caso, como xa se dixo tamén no inicio, este simposio que rodeaba a presentación dos 660 pregos era tamén como unha especie de posta en escena dos traballos que nós tiñamos encargados de arredor da súa figura e que esperamos que estean editados nos primeiros meses do ano 23. Por lo tanto, será unha nova ocasión para volver a reunirnos e para volver a celebrar esta maravilla que é Frei Martín Sarmiento, do que sempre seguimos sendo devotos, co que sempre seguimos disfrutando, co que, a pesar de todos os temas que trata e do rigor e tamén desas digresións que el fai cada vez que topa cada un, sempre nos sigue divertindo. Por lo tanto, aquí nos veremos próximamente. Moitas grazas a todos.